consultas que teñades específicas da redacción, e cando digo redacción, máis ben vou dicir elaboración, porque quero incidir nesa idea de que podedes entregar a memoria en calquera formato, logo falaremos disso. Entón, des primeiros minutos para que las dúbidas que teñades en concreto para a elaboración da memoria e a súa entrega, logo seguiremos con aquelas preguntas que teñan que ver con propostas de mellora para a segura da edición do programa, que vos agradeceríamos moito se nos queredes facer chegar algunha suxestión de mellora que poidamos incorporar. Sempre queremos ir mellorando paso a paso. E logo xa chegaremos a unha terceira parte desta sesión, que serían outros aspectos, dúbidas xerais que poidades ter, tanto da valoración da memoria, emparellamentos, calquera consulta que se escape deses dous eidos iniciais de memoria e melloras do programa. Antes de nada, quería agradecer as titoras que hoxe nos acompañan, que non era a súa briga estar aquí hoxe, o fan de con moito interese por poder compartir e enriquecer esta sesión. Entón, tamén, calquera dúbida que teñades moi concreta dos contidos formativos ou de aspectos moi concretos de como abordar as observacións, temos a sorte, como digo, de contar con elas. Elles faremos a pregunta para que poidan responder en directo. Por último, quería indicarvos que, inda que xa o dixemos a semana pasada, no que foi a sesión formativa da semana pasada, que se ampliou o prazo para a entrega da memoria final ata o 31 de marzo, pero quería mostrarvos, e para iso vou a compartir a miña pantalla, vamos a ver, onde está esa tarefa onde podedes entregar a memoria final. Vamos a ver. E aquí estamos. Entón, na aula virtual, que creo que agora a podedes ver todos, ¿verdad?, en pantalla. No curso da aula virtual. A ver. Agora mismo deberíades poder estar visualizando. Muy ben. Tedes un botón e unha tarefa que pon entrega da memoria. Se clicades sobre ela, podedes ver, bueno, que aparte de que se recorda esa data límite, 31 de marzo incluído, tamén se explica que podedes asuntar ata un máximo de 100 megabytes ou ben unha ligazón, se o que queredes é remitir pois a un documento compartido, calquera tipo de arquivo de audio son que supere ese 100 megas, podedes deixar simplemente a ligazón. Tamén recordarvos que cada centro debe entregar unha súa memoria para que poidamos avaliar e, por favor, a entregades no cartafol que vedes aquí, na tarefa, que está dedicada ao vosso CFR ou CAFI de referencia. En calquera caso, sabedes que estamos aquí, que a través do foro, a poder ser, porque así vemos todos a consulta, ou a través do teléfono, sempre estamos aquí as asesoras e asesores da rede de formación para atendervos, se tedes calquera consulta ao respecto. Ben, pois, dita esa estrutura da sesión e como entregar a tarefa, só me queda facer así un pequeno recordatorio e pasamos a abrir o turno de preguntas. Vamos a ver, na pasada sesión formativa falamos de cal era a rúbrica que tedes tamén colgada na aula virtual para avaliar, pero dende aquí, dentro do departamento, queríamos tamén darvos moitísimos azos para nesta elaboración final, recordándovos que o importante son as observacións que xa fixestes ou estades facendo. Agora só queda pôr en valor nun soporte que vos sexa o máis cómodo posible para poder difundir despois esas achegas que podedes facer ao profesorado que lea aquel impacto que tivo a observación no vosso centro ou que vai ter, aquelo que vos enriqueceu, aquelo que aprendestes. Entón, todo iso se queda recollido nun formato de audio, vídeo, documento Word, presentación interactiva, calquera tipo de formato que vos sexa cómodo despois para difundilo na comunidade educativa, e tamén o que vos vai servir para que nos poidamos despois avaliar a memoria, porque claro, como sabedes, temos que facer unha selección para o paso á segunda fase. Pero animamos vos, non é complicado o difícil xa está feito, o importante é que vos enriquezades desas observacións e logo que non lo fagades chegar en forma de evidencia. ¿Sí? Ben, pois só me resta indicar que iremos respondendo ás preguntas de os diferentes integrantes do Departamento de Innovación. Tamén nos acompañan, hoxe estamos vendo conectadas diferentes persoas asesoras de outros CFRs, que moitas grazas tamén a elas por asistir e a eles. E comezamos xa, se vos parece, con aquelas preguntas, estes 10 primeiros minutinhos aproximadamente de preguntas dedicadas á memoria. Quen quixera comezar, se xa polo chat ou abrindo o micro, con algunha consulta?
Madre mía de mi vida. Guapo. Sí. Escoitamos un micro abierto, pero ninguna consulta por aquí. A ver, o podéis levantar a man, abrir o micro. Algún aspecto que no quedase claro o da rúbrica. Sí. Preguntaré, ¿eh? Sí, adiante, adiante. Vale, antes de nada, disculpade, porque coñen a sesión empezada, empezaba ahora a 4:30, ¿verdad? Sí, as 4:30. Nada, Ana, non te preocupes, que só falamos un poquinho da estrutura da sesión e íbamos agora a comezar co turno de preguntas adicadas á memoria. Sí, eso vino. Vale, mira, unha preguntiña. Ainda podemos facer observacións de aquí a entrega da memoria. A entrega da memoria é o 30, non? Se non me engano. O 31, sí, sí, podedes facer observacións, sin problema. Recollendo evidencias, para que nos quede constancia. E outra cousa é, se temos escollidos, no noso caso temos escollidas 4 liñas, abonda con que haxa unha observación focalizada por cada liña ou debería de haber unha por profe? Nos estamos valorando, como pusemos na rúbrica, a realización dun mínimo de 2 sesións de observación por docente, que sabemos que cos tempos tan xustos non é tan doado, pero sobre a túa pregunta dicía se era necesario que houvese observacións de cada liña, verdade? Focalizadas, pregunto. Focalizadas, de cada liña. Temos feitas 2 holísticas por profe, pero ahora, para as focalizadas, pregunto si cada profe ten que facer unha focalizada ou si chega, porque somos 6 profes, ou si chega unha focalizada por liña. Sempre dicimos que cantas máis observacións se cuida facer, máis enriquece, claro, pero non sería obrigatorio que cada profe faga unha observación focalizada de cada liña. Cantas máis se podan facer, máis... máis enriquecemos ese resultado final. Así. Gracias. Sí, vamos a ver, Irma está levantando a man. Sí, sí. Eu quería preguntar unha cousa, que non sei se lle paso a alguén máis, dos que somos novatos en observación. Nos fixemos un proxecto superbonito, aí con uns objetivos, pero moi dirixidos a observar cousas en outros centros. Nos vamos pola liña do Deseño Universal de Aprendizaxe, concretando no tema de bibliotecas. Entón, claro, os nosos objetivos era mirar máis ben pois, xestión de bibliotecas noutros centros, como incluir STEM na biblioteca, iban todos os objetivos moito máis por aí. E claro, agora topámonos con unha cuestión moi interesante, que é observarnos os uns aos outros dentro do propio centro e non cumplimos ningún dos objetivos que aparecen no noso proxecto. Entón, eu estou argumentando por aí, dicindo a verdade, que atopamos moitas cousas positivas nesto das observacións que non tiñamos nin idea, pero de momento, 0 objetivos cumplidos dos definidos no proxecto. Irma, mira, chegounos tamén algunha consulta de algunha persoa que nos dicía que estaba atopando tamén cousas moi interesantes que observar que pertencían a outras liñas do plan diferentes as que escolleran no proxecto. Nos aquí o que realmente queremos é que vos sexa útil para os vosos centros, finalmente pois para o alumnado, o que estades a observar. Entón, se atopades esas outras aspectos de interese adiante. O importante para nós é que queden moi ben xustificados, que se vexa ben para que está servindo esa observación, que impacto pode ter nun futuro, que novas vías abre de cambio, de enriquecimento. Entón, se queda ben argumentado, digamos que estaríamos argumentando que por que se cambiou as liñas iniciais, esos objetivos evoluíron a outros. Se o argumentades ben e deixades claros en que liña estades agora traballando, liña ou liñas, e que objetivos estades perseguindo, serviríanos. E que ademais é moi importante para nós que quede moi claro o susto que estás a dicir, en que liña de traballo estades agora e cales son os objetivos, porque vai nos ser importante para poder definir os emparellamentos na segunda fase, que como sabedes é a autonómica. Entón, Irma, non sei se así quedou claro, que me enrollei un pouquiño, pero a resposta. Home, penso que sí. Nos seguimos mantendo os nosos objetivos, porque de cara a cando salgamos por aí, son cousas que nos interesa ver. Pero claro, agora ábrensenos máis objetivos que antes non tiñamos, por culpa, bueno, por culpa para ver, non, pero por culpa da observación. Entón, eso entendo que é o que teño que definir. Parece realmente que é un aspecto positivo da labor que está desemprendendo. Que haxa máis objetivos, que haxa máis campos de investigación, é algo positivo. Así que o único, o que dicía ao principio, de pôr en valor o que está desfacendo, é simplemente visualizar o que está desfacendo. Deixade ben claro que aumentan eses objetivos. Tamén estábamos valorando na rúbrica, como comentamos na anterior sesión, mira, por exemplo, inclúe propostas de cambio, de colaboración ou de continuidade, alén do propio programa. Isto
un pouco relacionado, porque hai máis objetivos, máis continuidade, cousas que queredes seguir estudiando no futuro. Así que, adiante. Sí. Pareceme que Loli, perdoade, si quería falar, eu non o vin aquí. Perdoa, Loli, sí. Nada, comentarlle solo a Irma que eu penso que desde o punto de vista da xestión da biblioteca, penso que aí tamén podedes igual darlle unha volta, porque sí que podedes o mellor observar como o profesorado fai actividades para impulsar ou para incentivar ou para implementar o uso da biblioteca dentro da propia aula. Non sei se por aí o mellor os pode axudar para encaixalo un pouquiño no voso... na vosa línea. Moi ben, gracias. Nada, a vos. Gracias, Lale. Moi ben, pois, ten máis que de lanzar a seguinte pregunta, porque ás veces as mans non as vemos, e así, disculpademe, he abrido o micro sen problema, que moderamos así. Saleta, en sí, el chat sí. Había una pregunta de Soraya Salgado refiriéndose al ejemplo que está en el aula virtual de Genially, que no sé si te refieres, Soraya, al manual de observaciones. Es uno de que habéis subido de un ejemplo de una escuela de idiomas de Murcia, ¿puede ser? Sí, sí, lo digo porque... tú preguntas si tiene que tener esos apartados. No, ese es el producto que surgió como reflexión final del profesorado, pero ni mucho menos tenéis que hacer algo que tenga esos apartados, sino eso es un ejemplo de lo que surgió de ese proyecto para que vosotros lo tengáis y lo adaptéis si os sirve y o lo tengáis como referencia, pero no tenéis que hacer algo exactamente igual. Pues se os sirve de inspiración. Gracias. Nada. Bueno, pues de momento. Alguien preguntaba también dónde está la rúbrica, se hace y contestó un polo chat que está colgada en la aula virtual. ¿Alguna pregunta relacionada con aspectos de la memoria? Como abordala. Mira, eu sí quería. Son Celso Oreiro. Sí, Celsa, adiante. Quería preguntar, por exemplo, no tema de memoria, ¿no? Nos queríamos facer un, non sei se é, a ver que opinades, queríamos facer un Excel-learning, exportar a paquetes Core para enviárvolo, ¿no? E entón, queríamos que facer como un índice un pouco de que vai o proxecto, da observación e tal, e logo ir poñendo as observacións e as reflexións de cada parella, que non somos seis persoas, fixémolo por parellas, non? Entón, un pouco poñer as reflexións de cada parella, mas as observacións, a focalizada e a holística. E despois facer como unha especie de avaliación e tal, e meter aí, pois eso, todas evidencias, como pon a rúbrica, de que realmente non fixemos esas observacións. Tamén, si podemos, tamén meteremos algo de algún, si podemos, algo de YouTube para que se lle dé esa, metémolo no propio ese learning, para darlle importancia nas redes sociais e así. Non sei si así pois, o faremos. A verdade é que parece un formato, agora voulle tamén dar a palabra se quisera comentar algo as titoras, Loli, Ana ou María, que creo que se vai conectar agora, pero en principio o formato que comentas, o Excel Learning, é perfecto, o que estabas comentando é que estás tocando as diferentes partes da rúbrica. Faltoume un pouquiño, non sei se o mencionaste, se non o escoitei, a parte do impacto. Como impacta no centro ou nun futuro, se te des previsto algún cambio? Estamos claro, porque vimos que en algún cole puxeron que estaban no proxecto, observación, puxeron algunha foto, incluso salían nenos, nos, e que no noso cole non poñemos fotos de nenos, nin procuramos sacar fotos de espalda e esas cousas, non? Pero non sei se iso é a importancia que se debe dar
nas redes sociales, si temos que ter cuidado que ao mellor o paquete SCORE podémolo poñer aí, pero non podemos poñer datos da observación. Claro, me refiero a que eso temos que tratalo con delicadeza, porque eu podo poñer unha reflexión que ao mellor descontextualizada, non, me refiero a... Non sei realmente o que queredes vos na rúbrica de darlle esa relevancia, se é que o colé está metido nesa observación, ou que non, o demais de redes sociales, o noso traballo de redes sociales, que nos traballamos este ano unha línea que é o cinema na biblioteca, partimos de aí, entón as nosas observacións van nesa línea, en plan competencia digital, por suposto, e non sei se é eso ou é a observación sí. O que temos que resolver. Pois, Celsa, unha cuestión que mencionas sobre o tema do dereito de imaxe, etc. É importante que distingades o que é a difusión que facedes vos entre o claustro, as familias, o colectivo que lixades. Que despois o que nos entreguedes a nos. A nos, por exemplo, se nese Excel Learning onde recolledes as evidencias de observación, nos indicades, pois houbo X tweets ou presentouse nun claustro ou nunha xornada de reunión cos pais, coa familia, tal día tocáronse tales aspectos. Si, non é preciso que pois, eso, que presentedes nin fotografías, nin nada, simplemente que fagades un reconto da difusión feita e tamén do momento en que se difundiu. Non sei se neste aspecto quere comentar algo os meus compañeros por aquí ou... Eu solamente decir que recordedes... Espera, vou silenciar, Salita. Recordedes que a memoria realmente ten dous obxectivos, non? Un é que a nós nos axude a facer os emparellamentos para a seguinte fase, co cal debería quedar claro o que agora preguntastes, o sea, para que queredes facer este programa de observación? Para mellorar os espazos, para traballar o DUA, como dicíades, para mellorar as metodoloxías de aula, o que sexa, ten que quedar claro, porque senón corremos o risco de que se non está o suficientemente claro o emparellamento despois ao mellor non vos resulta totalmente satisfactorio. Entón, por un lado, mostrade moi ben, sobre todo o que acabades de dicir, cando cambiaste esa observación focalizada, como se concretaron os vosos obxectivos do proxecto. E se cambiaron ou se volveron máis concretos, que é o previsible, indicádeo claramente, porque senón nós non temos unha referencia despois para facer eses emparellamentos. E por outro lado, o que acaba de dicir Saleta, non queremos que a memoria sexa un documento que non vos vala para nada, que solo sexa un documento administrativo para que nós fagamos unha valoración, senón que teña utilidade para vos. Entón, como dixo antes Ana do Genially que teñen creado en Murcia, ese é un Genially que é reutilizable. Eu entro aí e podo coller un montón dos recursos do que eles aprenderon gracias a que fixeron un documento útil, non só un sitio onde se conta o que se fixo, non? Entón, o que dicía esa letra, escollede un formato que sexa cómodo para vos, un formato que pode ser, imaginadevos, un vídeo onde salen os profes falando, pim, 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 traballamos estas líneas, fixamos esta observación, non sei que, e é só un vídeo onde contades todo o que queredes contar. Outros, ao mellor, preferiredes un Genially e outros preferiredes un documento escrito, pero o que é importante é que conte o que realmente fixeches, que vos dé a tempo antes do 31, entón tampouco sexades demasiado ambiciosos. E o que dicía Saleta, se vos decidides que a vosa memoria sexa algo que ademais vos sirva para contarlle ao claustro que foi o que fixeches, por exemplo, ou para contarlle ás familias ou o que sexa, eso vale, porque nós tamén podemos facer esa valoración. Vale? Sí, paso ya a palabra. Ana, te pasamos la palabra, ¿vale? ¿Me oís? Sí. Solo añadir que a lo que habéis dicho, que a la hora de crear un producto, penséis para quién es. Si es para el claustro, pues tendrá unos contenidos. Pero si el producto es para la comunidad educativa, si queréis que lo vean las familias, obviamente el claustro, tendrá que tener otros contenidos. O sea, que eso también tened en cuenta, con esto me refiero a la divulgación. ¿Para quién es lo que vais a compartir? Y entonces los contenidos, obviamente, una rúbrica comentada a un padre no le interesa porque eso es un trabajo de compañero. De aprendizaje entre iguales. Entonces,
Eso tenerlo en cuenta, yo creo que también es importante que lo tengáis en cuenta. Gracias, Ana. Compañeros, siguiente pregunta que queráis abordar. Parece que de momento no hay ninguna. Se non se queredes, podemos pasar a seguinte parte da sesión. De momento, ninguna pregunta máis, ¿verdad? Non temos nin no chat, nin tampouco por mí. Bueno, pois entón, si pasamos, se vos parece, a segunda parte da sesión, que, como vos adiantaba, queríamos saber se hai alguna proposta de mellora, que seguro que as hai, non xa temos algunha en mente, para a segunda edición do programa. Entón, adiante, se alguén quere compartir alguna proposta de mellora. Mira, le vai comezar para romper o seu a miña compañeira Diana Pastoriza. Adiante, Diana, gracias. Simplemente dicirvos que, como vistes este ano, o programa realmente empezou tarde, como xa dixemos na primeira sesión, e xa vistes que esta fase foi un pouco máis curta que as que vedes no resto do programa, porque de feito vedes que para a fase terceira e cuarta xa está previsto que sexan un pouco máis dilatadas no tempo. Ou seja, co que ten que ver coa temporalización, que eso non lo repetistes ademais varias veces e por varias vías, así o recollemos e tentamos incluir esa mellora de cara a vindeira convocatoria. Así como outros documentos que pensamos que sí que deberían ir anexos á convocatoria, como por exemplo un formulario de renuncia dos centros educativos. Tamén sabemos que o proceso de inscripción non foi o máis cómodo. A verdade é que quixemos facelo de maneira fácil, con que os equipos directivos só nos tuveran que mandar a listaxe de persoas e facer a inscripción, pero como recibimos en diferentes puntos no tempo, e eran alrededor de case 800 participantes, entre renuncias que houve e demais, sabemos que a xestión non foi a máis eficiente e xa fixemos a proposta de que para o vindeiro ano a inscripción sexa como en calquera actividade de formación, unha vez que solicitedes o programa, pois como con calquera actividade, inscribídesvos, confirmades, renunciades e acabouse. Entón, pedimos desculpas de antemán porque coidamos que foi incómodo tanto para vos como para nós facer a xestión de inscripción no propio programa. Así que estas melloras que vos acabamos de mencionar xa as temos anotadas. Vexo aquí unha pregunta. No noso cole, dúas persoas están de baixa e non puderon realizar a observación focalizada. Nese caso, como facemos? Obviamente, pero que están de baixa, igual que profesores e profesoras que nos comentaron, por exemplo, que estiveron cunha estadía Erasmus no estranxeiro. Quero dicir, eso simplemente indicalo. Como sempre se di, hai que xustificar e dicir, pois propusemos que iban participar 13 persoas, pero ao final, por motivos varios, participaron 4 e xustificando que foron por motivos debidamente xustificados e acabouse. Somos humanos, enfermamos tamén e temos dereito. Cantos centros estamos na fase 1? 69, coido, non? 69. Ai, puso 72. É que penso que ao final esos son os que quedaron, 69. Propostas de mellora ten que haber fijo, non vos cortedes. En efecto, o feito de que haxa un número concreto de centros, sí. Como dixo Saleta, isto é un proceso de selección ao final, sí, para a segunda fase, porque incluso por motivos logísticos pues é un pouco o que se decidiu no programa, para que non haxa un impacto demasiado grande nos centros, pues é un pouco a maneira en que se fixo. Permítese que estean todos estes centros participando, que todos teñan a oportunidade, igual que tamén cabe aquí destacar que realmente a convocatoria vai dirixida a centros de primaria e secundaria, excepcionalmente, dado que houve disponibilidade, tamén puderon participar centros de FP, conservatorios e escolas oficiais de idiomas, pero é prioritario o ensino obrigatorio. Vale? Entón, nese caso, hai que ter eso tamén en conta. O cal non quere decir que, digo para que non haxe ese sentimento de frustración de «Jo, entrei no programa, fixen a primeira fase e agora xa non podo continuar». Sí que se pode continuar e, de feito, o que tedes gañado é moi positivo, porque podedes continuar ben a través das vosas liñas de formación en centros, como moitos fixeron, e aquí tedes tanto María como Loli, que foron as relatoras
do curso, como no caso de Ana, eles traballaron a observación a través do PFPP en centros, vale? E outra cousa que vos queríamos dicir é que usade o feito de que participastes neste programa se ide solicitar, por exemplo, os proxectos Erasmus Plus, porque, como sabedes, hai unha modalidade dos proxectos internacionais que é de observación. Entón, se vos ides pedir acreditación ou un K120 ou un 122, poñede que vos fixestes esta actividade de formación e que encima tedes certificada, porque iso é excelente, ou sea, vai vos a puntuar moi ben no vosso proxecto Erasmus, porque xa tedes experiencia en observación, non ides desde cero. Entón, tedes moitas estrategias e tedes moitas maneiras e recursos para poder facer a observación dunha maneira máis focalizada, non o mellor dito. Hola, boa tarde a todos. Bueno, antes de nada, pido desculpas, xa comuniquei á organización porque a semana pasada non nos pudemos conectar prácticamente de IES Montecastelo por outro tipo de actividades, neste caso Erasmus Plus. No meu centro de 52 docentes estamos participando 13 en observación. É unha porcentaxe bastante elevada. Unha das persoas que participa é a orientadora. Vennos moi ben que participe, porque ao fin e ao cabo é a persoa que fai un seguimento de todo o proceso de aprendizaxe dende todos os puntos de vista, é dicir, as familias, o alumnado e os docentes. Ela puido observarnos, entrou prácticamente en todas as aulas, pero viceversa non é, é dicir, nós como equipo directivo que estamos os cinco metidos no proxecto, sí que podemos acompañala e de feito, ao longo do día facemos moitas actividades en común, vimos de abrir un protocolo esta mañá con ela, pero por protección de datos, o grosso dos compañeros non poden estar coa orientadora. Entón, máis que proposta de mellora, se algún outro centro está nesta situación, aproveito agora o momento para saber como xestionaste esa participación dos orientadores e das orientadoras. E en relación tamén, xa paro de falar, en relación tamén coa participación dos compañeiros, bueno, como digo, nós somos un grupo bastante grande e temos unha problemática engadida, que é que o centro está aberto dende as 8:30 da mañá ata as 10:10 da noite. Temos compañeiros en quenda de mañá, só de tarde e en quenda partida. Quero dicir con isto que coa xustadiña que estaba a temporalización, non mantivemos parellas tal cual. Fomos rotando, e eu falo por min, eu como directora do centro teño clase ás 8:30 da mañá, eu houve días que tiña 5 docentes nunha clase de 29 alumnos que estaban ao fondo, e bueno, despois xuntábamonos, levábamos a nosa folla de rexistro adaptada por nós no centro, e despois igual pois non houve ese intercambio, ou eu estaba nunha clase e tiña que sair a media clase porque me chamaban, ou a xefa de estudos empezaba e de repente tiña que ir a non sei onde. É dicir, unha casuística moi particular, por eso, orientador, equipo directivo completo, quendas partidas. Bueno, foi moi enriquecedor, está o sendo, e vou aproveitar este mes para seguir observando. De feito, mañá propoño, pero complexo, non? E agora, a hora de aglutinar e de facer a memoria, hai como moito material e moi difícil de darlle trabazón, de darlle unidade e, sobre todo, o que comentaba antes a compañeira, que se abren outras vías, pois, por exemplo, nos tiñamos a da competencia digital e no meu centro había un debate que era teléfono móvil sí, teléfono móvil no. Estábamos, pero totalmente, bueno, en bandos opostos en dirección. E agora, a partir da observación dun docente que utilizou o móvil en segundo da ESO, bueno, pois já empezamos a dar unha volta al cotarro, xa non é todo tan pechado, non? Entonces, bueno, parece moi, moi difícil condensar todo isto, temos todavía 20 días por diante, pero o tema da orientadora, por exemplo, preocúpame moito, máis que as parellas. Bueno, en relación a iso, o mellor o que se pode facer, e isto tamén nos axuda a prepararnos o mellor xa para a terceira fase das preguntas que abordará despois Olga, que ten que ver coa seguinte fase, ao mellor o que sí pode ser enriquecedor, Carmen, para a segunda fase, que acordadevos que se van a mover 5 docentes, entre 3 e 5 docentes, sería moi interesante que, igual que as persoas do equipo directivo, aparte da observación de aulas, seguro que ides ter reunións entre vós para ver como abordades pues, diferentes aspectos de liderado, de transformación do centro e demais, pois sería estupendo que as persoas orientadoras que participaron
que o mellor pues, no canto de ir a observar aulas, que teñen unha reunión tamén entre elas para ver como abordan certas problemáticas ou certos aspectos da convivencia escolar ou do clima de aula e demais, non? Entón, desde ese punto de vista, a segunda fase vai vos resultar quizáis moi enriquecedora. E despois, no que ten que ver coa da estrutura do centro e os horarios, efectivamente, grazas por ese esforzo, e tamén te deu un conto outra vez de cara á segunda fase. Despois, Olga vai vos contar un poquinho máis sobre isto, pero o mellor o que ti estás comentando de 5 docentes nun aula e o que iso supón para, tanto para o alumnado como para o profesorado, tamén nos fai reflexionar de como é mellor facer a observación, non? Que se pode facer porque o mellor non houve outra maneira, pero seguro que, sobre todo cando se acollen docentes de fora, é mellor repartir esos 5 docentes entre varias aulas para que non sexa tan invasivo, ¿verdad? Porque como nos decían Ana, María e Loli, ao final para crear ese clima de confianza non é o mismo un profe disimuladamente sentado na esquina dunha aula ao final que 3 ou 4 que te intimida máis, inda que sexan compañeiros, non? Sobre todo que de entrada, se o primeiro ano que participades no programa xa entrastes 5 nunha aula dun compañeiro, di moito de vos e do clima de traballo que tedes no vosso centro. Así que parabéns. Loli, adiante, que creo que querías comentar algo, verdade? Sí, eu houbo algún caso máis, non sei se están presentes hoxe agora nesta videoconferencia, de algún centro que tiñan tamén este problemática co tema da orientadora. En algún caso, solucionaronlo de tal xeito que a propia orientadora colliu, implementou actividades, nese caso creo que era 2, e foi observada polos compañeiros. Foi un pouco forzado, pero bueno, fixeron a observación así. En calquera caso, se vos como equipo directivo traballades conxuntamente coa orientadora, inda que non fagades unha folla de observación tal cual, inda que non sexa unha observación no sentido máis estricto, seguramente que co intercambio e reflexionando mutuamente chegades a un montón de conclusións e un montón de posibles cambios, non? Sempre tomando tempo para esa reflexión. Por outro lado, parabéns, porque, como ben dix, se apareceron novas vías, novos obxectivos dentro da propia observación para seguir traballando este aspecto, pois xa é moi enriquecedor. Eu diríache, non só este mes que queda, procurades e xa empezades a continuar con unha dinámica dentro das posibilidades, sin tanto estrés de que hai que facelo pa mañán, ao longo do curso. Se non poidades, pois podedes ir adaptando. En calquera caso, parabéns e graciñas de novo polo esforzo. A colación do clima de aula, eu tamén digo, estou a mañá completa no centro, son a directora. Eu teño, creo que o mal costume, porque a confianza, pois ao final é o que ten, non? De ir á clase de algún compañeiro co que teño moita, moita confianza. Por exemplo, estábamos traballando a competencia digital e un dos docentes que participa é de educación física e dá a clase no ciclo, ademais de na ESO. A min coincide meu oco xusto cando está no ciclo. Eu dicíalle, pero que observo aquí? Se non estás utilizando absolutamente nada digital, estamos nun pabillón. Bueno, pois a partir desa primeira observación e da confianza, como digo, empezou aí a introducir o tema de, bueno, vou vos gravar, revisamos o vídeo, mirades, este movimento estaba mal, son pequenos detalles. Xa digo, xogamos con ventaxa pola relación que hai entre os que estamos participando. Incluso o alumnado asume con total normalidade que a miña xefa de estudios ou o secretario estén na miña clase, porque pasa 40 veces que me collen a media explicación e digo, espera, vou acabar con esta oración, vale? E así no que faga falta, pero non me deixes agora a medias. Entonces é algo que está bastante normalizado. Sí que deberíades, o mellor, pero eso xa nos propuxémoslo ao principio, falábamos de eso, a ferramenta de gravar unha sesión en vídeo é moi potente. É dicir, se non podedes asistir físicamente, o mellor opción é nos fixémolo aquí na Escola de Idiomas, nalgún caso. Eu, por exemplo, non teño medo ningún a gravarme, son moi modelo. Entón, fixemos a grabación da aula, e despois que a propia grabación, a raíz deso, fixemos a reflexión entre o observador máis eu. É moi interesante verse tamén,
Non só que, porque de aí sacamos moitísimas cousas que non somos conscientes de como as facemos hasta que realmente nos vemos desde dende outro lado. Entón, se non hai máis remedio, pois xenial, o vídeo de feito é unha solución moi boa, é unha ferramenta moi potente para a observación. Só dicir, en ese sentido, se vos interesa facer grabación de vídeos de aula e demais, ou mellor xa tedes medios no vosso centro, se non recordarvos que aquí no CACI tamén hai dispositivos que se poden prestar, a verdade é que aquí hai algunha cámara pequeniña destas que incluso que son do tamaño dun cubo así pequeniñas que se poden poñer ao fondo da aula e que siguen o movimento. Entón, non é que dé unha resolución boísima, pero a veces tampouco non nos interesa, que tampouco hai todo o detalle, pero sí que segue o movimento do profe, entón non é moi invasivo como colocar ali un trípode cunha cámara e podemos tamén valorar si pensades que iso pode ser interesante facer o préstamo desta cámara. É unha cámara que se chama, por se vos interesa, Mevo, que ademais se manexa desde un dispositivo móvil, podes incluso despois facer edición en directo. Bueno, é unha cousa que unha cámara que a verdade é que é bastante, xa vos digo, non ten unha resolución boísima, pero para este tipo de cousas como observación de aula que queres unha cousa discreta, está ben. Entón, se queredes, tamén podemos trasladar esta petición de facer empréstito desta cámara. Pois agora, se non hai máis propostas de mellora, que se surda algunha, podedes tamén levantar a man ou poñela no chat sen problema. Imos pasar, como vos dicíamos, a nosa compañeira Olga, que nos vai falar de temas como a publicación da memoria e outros aspectos das seguintes fases. Olga, cando queiras. Gracias. Boa tarde. Bueno, pois vou vos falar entonces un pouquiño do final desta fase en relación á publicación das valoracións das vosas memorias que se van a realizar aproximadamente entre os días 17 e 19 de abril, é dicir, a volta de Semana Santa. Teredes un prazo de 5 días para realizar posibles alegacións ás puntuacións das vosas memorias e facer as emendas correspondentes. Con estas valoracións faremos, coas memorias, nas que, como comentaba antes Diana, que especifiquedes ben as liñas da observación que máis vos interesan para poder realizar os emparellamentos de cara á seguinte fase. Lembrade que só pasan 36 centros, vale, entonces para realizar os emparellamentos do xeito que sexa máis proveitoso para vos, especificade moi ben cales son as liñas que máis vos interesan e que aspectos estades máis interesados en observar. O comezo da seguinte fase realizaremos unha formación moi breve relacionada con aspectos sobre os protocolos de acollida noutros, cando visitades outros centros. O mellor, moitos de vos realizaxedes mobilidades con Erasmus Plus, entón estades familiarizados con estes protocolos, pero mellor hai outros participantes que non. Entón, inda que non vos podemos adiantar máis, porque por agora ainda non está totalmente detallada nin as datas, nin como vai ser esa formación, pero haberá unha formación relacionada nestes aspectos. Non sei se tendes algunha dúbida en relación a algún destes aspectos, se queredes comentar algo. Respecto aos emparellamentos, lembrarvos que hai dúas modalidades, unha é para os membros do equipo directivo, é dicir, sempre vai haber unha persoa do equipo directivo realizando observación, e outros seres, docentes. Entón, tendeo en conta tamén para, que aspectos, por exemplo, do equipo directivo queredes ir a observar na seguinte fase con outros centros, especificado o ben na memoria, quero dicir, tanto a nivel docente como a nivel de equipos directivos. O mellor aquí simplemente recordarvos que sabemos que unha vez máis o que vos dixemos é o facer unha ampliación do prazo desta primeira fase para a segunda fase
acúrtase un pouco, recordade que na convocatoria poñía que era de marzo a xuño. Entón, sin agobios, porque só o que se permite é 2 días para 5 docentes, vale? Digo, para aqueles que tiñades ao mellor 13, 20 persoas participando, o que dicíamos despois, o que é o desprazarse a outro centro educativo, serían, ademais veixo a pregunta aí, 5 persoas, entre 3 e 5 persoas é o que pon na convocatoria para desprazarse. E son 2 sesións, é dicir, tedes que organizar unha sesión de acollida, por iso é o que dicía Olga, porque outra vez, no centro, como ata agora fixeches a observación no centro, é moi cómodo, porque como decía antes Carmen, organizas, máis ou menos xestionas, e con compañeiros é todo máis cómodo. Pero de cara á seguinte fase é moi importante, e os que fixeches observación fora ou noutros centros, sabedes que iso é clave. Nós mesmo aquí no CAFI temos experiencia de ir a veces a observar, pois, por exemplo, unha vez que fomos a Escocia, a 8 centros educativos diferentes, había coles onde lle dicían os profes, mira, seguídeme, vos seguídeme, pero non lle explicaban prácticamente o que estaban facendo na xornada, e había coles onde chegabas e dicían, mira, vas a estar na antes mandoche un programa, vas a facer isto, mira, na xornada de visita ao meu centro, pois primeiro vas ir ver a biblioteca, depois vouche contar como organizamos isto. Vale? Ou seja, ter unha estrutura e un calendario para que os profes que vayan ao vosso centro se sintan o máis cómodo posible, e viceversa. Vale? Entón, a formación, como dicía Olga, que probablemente sexa simplemente dunha sesión, vai enfocada cara a isto, cara que a observación no outro centro sexa o máis cómoda posible para ambos. Eu simplemente engado aquí tamén, non sei se estaba falando. A pregunta? Sí, unha resposta á pregunta que fan no chat sobre que o feito de participar nun proxecto Erasmus debería tamén estar vinculado ao feito de ter a oportunidade de pasar á segunda fase. Quería tan só indicar aquí que na presentación dos proxectos nos tivemos en conta, valorouse positivamente o feito de que houvese centros que participaran en convocatorias Erasmus ou e-twinning, é dicir, diverso, participación en programas internacionais en xeral, co cal iso xa se valorou para vosa función. E manténse valorado, claro, porque a esa puntuación, como pon na convocatoria, súmanse os 4 puntos como máximo que poida cadar unha memoria, e así en cada fase. Os que pasen a segunda fase e presenten a memoria final da segunda fase, sumarán a puntuación do proxecto e da primeira memoria os de 0 a 4 puntos que teñan na memoria da segunda fase. Co cal é todo acumulativo, pero está valorado, sí. De nada, María. Hola, ¿podo? Sí, adiante. Mira, no noso centro, como comentaban aí en Burela, tampouco nos emparellamos. Entón, nos observamos o equipo directivo observou-nos a nós. Bueno, fixamos unha especie de rolda. Entón, de cara ahora a memoria, non vamos facer as reflexións por parellas tampouco, senón que imos facer unha reflexión colectiva, non sei se está ben, entendo que sí, non? Vale. O que tamén, polo que estades dicindo ahora, o que vexo é que na memoria debería de haber unha especie de capítulo especial sobre, sobre o emparellamento eventual futuro que pudese haber, non? O sea, destacar as nosas liñas, que podemos ofrecer, que nos gustaría ver, como nos emparellaríamos nós como profes de alguma maneira. Sí, entendo ben. Vale, gracias. Que no proxecto inicial debería de estar indicado un pouquiño esas liñas. E o mellor agora, ao realizar as observacións, as podedes detallar moito máis. Sí, as liñas están indicadas no proxecto inicial. O que pasa é que, por exemplo, hai 2 persoas do equipo directivo, cada unha está nunha liña distinta. Entón, o sea, nos considerámoslo todo dunha forma así bastante heteroxénea. Pois os especificades agora na memoria final e o temos tamén en conta para realizar os emparellamentos en caso o vosso centro sexa un dos seleccionados. Estaba vendo no chat que alguén poñía que sucede cos docentes que participan si creo que, polo que entendo, no, si non están para o vindeiro curso no concurso de traslados. A seguinte fase, lembramosvos que este curso, entonces pensamos que estarán no centro aínda para esta fase. Si pasan a terceira ou a cuarta, como xa é no vindeiro curso, pois bueno, pois non terían esa oportunidade, si non están no mesmo centro, pero para a segunda fase sí, non habería ningún problema. A hora
de facer emparallamentos con outros centros poden ser distintos en función das liñas que queiras observar ou tería que ser o mismo centro para todas as liñas? Non sei se me explico. É que só tedes un centro, o sea, vais a emparellar un centro con un centro. Entón, porque dades conta que só se fai dúas sesións, unha de acollida e outra de visita. Eu non sei se isto está claro, porque estou falando mellor en jerga. O sea, non somos cinco profe do centro na seguinte fase, independentemente de canto seamos, para que isto quede claro, vale? O outro centro só imos poder ir un máximo de cinco profes durante un día, porque o outro día é de acollida, vale? Porque dades conta que o prazo é tan axustado e hai que planificar unha xornada de acollida dos cinco profes que veñen ao meu centro e unha xornada de visita cando nos imos alá. Se teño 13 ou teño 20 persoas participando, non pasa nada, porque os cinco que vaiades, cando volvamos, contamos, e eso non quita que poidades seguir facendo incluso a observación entre vos. Oye, mira, pois vimos esta dinámica no centro de Carmen, ou no centro de Ana, ou no centro de calquera dos que veixo por aquí, de Lola, no CEI Plurilingüe de Río Maior, que guai, vamos probala no noso centro. Mira, pois, non sei, Beatriz, mira, anímate ti a ver se probar esta dinámica que vimos, vale? O sea, e aquí entronco tamén con algo que decías ti antes, Carmen, se houve moitas cousas que fostes incorporando e facendo no vosso centro e é difícil agora elixir que incluir na memoria, elixir aqueles que ao mellor levaron a un pequeno cambio na mirada, o que acabas de dicir, por exemplo, do móvil é super relevante, porque se era unha cousa que levaba des tempo debatindo a raíz de entrar nun aula e ver a súa utilidade, se cambia algo, acordadevos o que nos dixeron as relatoras desde o primeiro, calquera proceso que leva unha transformación, que leva asociada a unha transformación, é super poderoso. Entón, aínda que houvese outros cambios menores, pois eses cabe destacalos, non? Entón, eso, seleccionade, porque o que queremos é que a memoria vos sirva para facer esa reflexión, para poñer en valor, ou mellor, os cambios máis profundos que houve, que poden ser cambios estruturais, pero tamén poden ser cambios actitudinais. Vale, non vos agobiedes que aquí houbera que de repente cambiar, transformar espazos, pero sí que xa solo abrir as aulas e reflexionar sobre a propia metodoloxía, sobre a avaliación, sobre a inclusión, a convivencia, carai, eso xa é moito, vale? As dúas xornadas son seguidas, ou como esta temporalización? Elixides vos, é que non é o mesmo, o mellor o centro de FP que veixo aquí agora conectada a Marta, que o mellor Loli, que o mellor pode estar dando en bacharelato que tedes outro calendario, que o mellor en infantil primaria que tedes outra estruturade as xornadas e as sesións, como que irades, pero ides a prevendo agora, porque despois xa sempre, agora veñen avaliacións, ven Semana Santa. Si podedes agora xa ir prevendo que, oi, en caso de que nos elixan como centro, cando poríamos esta sesión, polo menos a de acollida, porque a de acollida sempre vai ser máis fácil, porque a organizades vos, vale? Pero ide pensando para que non nos pille o toro, que é moi axustado o prazo de novo. Que tal? Cales son as vosas vibracións agora mesmo? Xa sei que tedes 20.000 cousas e agora pensar en elaborar unha memoria o mellor é o que menos vos apetece. Pero esperamos eso, que o programa resultase satisfactorio, que así quedamos con esa impresión despois da última sesión, porque aquelas nubes de palabras que fixestes e as impresións que tiñades eran moi positivas. E o único que esperamos é iso, que como nos pasa moitas veces cos proxectos Erasmus, hai moito traballo detrás, fixechedes un traballo inxente nestes últimos meses e que se vexa no que presentedes, que se vexa o guai que fixestes e o impacto que tuvo no vosso centro, non? A nivel de claustro. Entón, eso, con ánimo e, como decía Saleta, con azos. Tamén preguntaban no foro como preguntar os vosos asesores de referencia que tedes por aquí, tanto a Isabel como a Ana Velo, bueno, así que veixo na pantalla, porque como hai tantos, non me caben todos no mesmo, pero cos vosos asesores de referencia, aquí no CAFI, no Departamento de Innovación, pero sobre todo a través do foro, casi vos diríamos que preguntéis a través do foro, porque mirad aquí, as preguntas que estades facendo uns realmente valen para todos. Entón, non vos cortedes de poñer ali, porque non hai preguntas tontas, como decimos na aula ao alumnado. Mira, eu quería comentar algo. Respecto ás nosas vibracións.
coilusionante que este programa que iniciamos coa observación entre nós, a verdade é que supoño que son cuestións logísticas, pero si é certo que o feito de poder sair a observar os outros centros ou que nos veñan a observarnos é unha clave fundamental do programa coa que podemos aprender moito máis. No noso caso, que somos un colexio rural agrupado, que xa de por sí nos podemos observar moito porque compartimos tempos e espacios, o gran, a gran apertura para nós é poder ver outros centros. Entón, bueno, é un pouco triste que realmente solo pasemos menos da metade ou a metade, ou pasen, non, quero me incluir de momento, o noso CRA, a seguinte fase. Entón, esa é unha vibración que tamén sentimos os mestres que estamos a participar. Pero tamén podemos recoller iso como proposta de mellora que se amplíe o número de centros, porque isto tamén ten que ver con debates coa inspección e con que teñan o menor impacto posible, pero nos podemos trasladar esa petición. E sin quitar la área, por favor. No, desde logo, eso será recollido. Nos tamén así o comentamos, de todas maneiras. E outra cousa, non vos olvidedes que sempre se pode volver a solicitar o programa, e é máis, o feito de que teñades participado nesta convocatoria, se o volvedes a pedir no futuro, vai vos a dar puntuación, tal e como está o baremo, de cara a iso, a participar en vindeiras convocatorias de outros cursos académicos. Máis preguntas ou comentarios? Jo, que enriquecedora, a verdade que nos está encantando escoitarvos, Por respecto a isto que acabas de... Non escoitei, perdón. Vou ao chat, que creo que se me escoita mal. Ah, agora sí, Laura, mira, atenta, que... Bueno, non sei. A ver, vamos a probar. Digo, sí. En caso de que o noso centro non fose seleccionado para pasar á seguinte fase de presentar a memoria, no, o ano que ven na convocatoria, a que fase nos presentaríamos? Directamente á segunda, se estivese aprobada a memoria, en a que fose seleccionada. Se a memoria está aprobada, nos entendemos que pasaría desa segunda fase, porque a primeira fase xa realizaches tanto a formación como o traballo asociado a ela. Entón, entraríades na segunda fase igual que lle pasa a outros centros que entran directamente a fase 3 e demais. Vale, perfecto. Gracias. Bueno, o que está claro é que hai un caldo de cultivo moi interesante de abrir as portas das nosas aulas e de... Non sei, nós, como xa vamos aí un paso por diante, xa estamos pensando en redes de centros, ao mellor, pois, con liñas temáticas de interese, con posibles consorcios de centros que traballedes, pois, ao mellor, pois, pedindo un proxecto Erasmus, non sei, ábrense tantas posibilidades de traballo. Se empezades a facer esta rede que se inicia aquí, que mirad, estamos aquí 111 persoas conectadas ao fío de vamos a abrir as nosas aulas, vamos a ensinar o que facemos... Palmadiña nas costas. Eu animo vos a que sigades facendo todas estas iniciativas. Para nos está sendo moi proveitoso, queremos máis. Moi ben, pois así o trasladaremos. Gracias, Laura. Non sei se queredes comentar así algunha cousinha máis. Non queremos alargar a sesión por alargala, pero sí que queremos que marchedes coa sensación de que todas as dúbidas ou comentarios que queredes facer se reflicten. A ver, na tarefa de entrega de memoria aparecen varios centros de formación. No caso de ser elexides o CFR da Coruña, efectivamente. Cada un o do CFR de referencia, vale? Os que son desde da zona de Ourense, CFR de Ourense, Ferrol, cada un seleccionades o que vos corresponda, vale? Bueno, pois moitas gracias, Beatriz. Con programa ou sen programa, as portas de Río Maior están sempre abertas. Pois moitas grazas. Moitas grazas. Pois, o dito, se vos parece ben, finalizamos aquí a sesión, aínda que eso, nos queríamos deixar o tempo suficiente eso, para que non quedasen dúbidas ou a sensación de que non se abordou unha cuestión de relevancia importante
ou non sei se pasar, que creo que Ana, o mellor queres comentar algo, que che vexo así. Se temos dúbidas, máis adiante podemos contactar con vos, sí, no CAFI ou no CCR, sí, xa dixemos, sen problema. Tedes tanto os asesores de referencia dos CCRs como do CAFI, estamos a voso dispor, e o que dixemos, de todas maneiras, invitamos vos máis ben a que o fagades a través do foro. Non por nada, pero porque no foro respondemos as preguntas de maneira máis eficiente, queda por escrito para outros compañeiros, e sobre todo porque a veces temos a sensación de que ao mellor son dúbidas inmediatas e ao mellor pois deixanos como aquí pois os recados de chama fulanito e despois é difícil por horarios e demais e non queremos que vos sintades coa impresión de que non estamos respondendo coa celeridade de que quixerades. Entón, no foro, entre os catro e as persoas relatoras incluso se tendes aspectos máis relacionados coa estrutura, ferramentas, estrategias de observación, tamén aí estamos para abordalas, vale? Vale, desde el río Ricabe, un placer participar en esta fase del programa. Gracias, María. Gracias polo feedback positivo. De todas maneiras, hoxe ás 12 da noite saltará vos a enquisa de valoración da propia actividade de formación, onde vos pregamos que valoredes o traballo das persoas relatoras, vale, de Laura, María e Loli, a quen reiteramos de novo. Eu non sei vos se concordades, pero eu pediría unha ronda de aplausos para elas, porque aprendemos todos, eu creo que moitísimo, foron unhas acompañantes excepcionais. Entón, sentidevos libres de engadir aí nas propostas de mellora e o que estivo ben, o que realmente vos enchiu, porque, como sempre decimos, parece que esas enquisas non as lee ninguén, pero é que para deseñar a formación do ano que ven, tiramos do feedback que dades aí. Entón, non vos cortedes de poñer o que as propostas de mellora específicas da formación, vale? Non do programa, do programa que acabamos de recollela agora mesmo e son as que trasladamos despois. Ui, estamos aquí con obras, non sei se nos escoitades. Entón, o dito, as propostas de mellora para a formación a través de Sanquisa e o resto, o dito, tanto a través do foro como as que recollemos hoxe, vale? Hai aquí unha pregunta. María Padrón, tes unha pregunta? No, vale, era como unha pregunta. Mira, disculpa. María tamén se acaba de conectar agora a outra persoa relatora que vemos por aí. Gracias, María, por conectarte. E voume silenciar, senón ides tolear con este co taladro. Nada, desculpade, estaba conectada con vos, pero estou como a veces no coche, entón non quería ter unha sensación de movimento, pero vale, levo escoitando todas as vosas achegas, graciñas. Sodes unhas máquinas. Bueno, pois pues sin querer alargalo máis, agradecemos de novo, antes de que vos tolee o taladro, agradecemos de novo toda a participación no programa e seguimos conectados a través do foro, de acordo? Boa tarde, graciñas. Gracias a todos. Muchas gracias a todos.